Creo que non revelo ningún segredo se digo que é na política urbanística onde radican algunhas das nosas principais diferenzas co Partido Socialista e creo que tampouco descubro nada se digo que esas diferenzas se fundamentan no que foi o proxecto histórico do Partido Socialista na cidade. Neste mandato hai luces e sombras a este respecto. Nos detectamos sinais de inercia ou de restauración do vello, esas son as sombras, pero tamén luces, indicios dunha certa mudanza, cando menos dunha reflexión autocrítica sobre as políticas urbanísticas do pasado. E nesas luces hai unha constante, que é a Marea Atlántica. Sexa a herdanza da Marea Atlántica, sexan as propostas da Marea Atlántica, sexan os votos da Marea Atlántica. Sabemos que é moi difícil que nos vayamos poñer de acordo nalgúns problemas rodantes que esta cidade ten sobre a mesa, herdados de decisións erróneas dende hai moito tempo. Bueno, poderíamos poñernos de acordo, pero para iso hai que tomar decisións radicais. Sabemos todos e todas a que me estou a referir. Pero tamén sabemos que hai que facer ese esforzo porque non hai alternativa e eu diría que non vai haber alternativa a ese diálogo sen medo e a fondo perdido. Esta ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles é produto dese esforzo de diálogo entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista. Eu son consciente de que este acordo, en liña do que dicía ao comezo, é un acordo humilde, un acordo cativo. Me gustaría pensar que non é un acordo illado, senón que forma parte dun contexto máis amplo e porque confío en que ese contexto, ese diálogo, ese esforzo, se traduza a curtísimo prazo en acordos máis ambiciosos e máis importantes relacionados con retos, desafíos que ten esta cidade en materia de dereito á vivenda e desexo que sexamos capaces de sacar adiante ese pacto polo dereito á vivenda pronto porque creemos sinceramente que é o que a sociedade agarda de nós.